Unha unidade móvil do Centro de Transfusións de Galicia desplazarase este venres a Lalín. Permanecerá aberta na Praza da Igrexa dende as 10 da mañá ata 2 da tarde e desde as 4 ás 9 da noite. Volverá a estar o sábado día 4 de 10:30 a 2:30. Vila de Cruces acollerá este sábado a Festa do Chourizo, na que se repartirá ademais viños asistentes. A partir da 10 da noite celebrarase tamén a primeira edición da Festa da Filloa. A alcaldesa de Silleda reuniuse con Ecos para a posible instauración de varias zonas de carga e descarga no casco urbano da vila. Puntualiza que con elas se evitarán as maniobras en doble fila ou molestias aos peóns pola invasión das beirarrúas por parte dos vehículos. Dende este martes está aberto ao público a exposición O Noso Mundo, O Noso Futuro, A Nosa Opción na Casa da Xuventude de Silleda, que versa sobre o cambio climático. Trátase dunha exposición itinerante integrada no programa Sostendo, que tras parar en algúns outros concellos galegos, chega a Trasdeza pretendendo dar a coñecer o problema ambiental do cambio climático. O concelleiro de Obras e Infraestructuras Rurais, Antonio Rodríguez, supervisou as obras da estrada Prado-Vilatuxi. O ancheado do vial desde Gondufe Cristimil a Ponte Asneiro son as principais actuacións que se están acometendo en relación con esta infraestructura. A alcaldesa de Silleda vén de manter unha reunión con Cogami en relación ao proxecto de acondicionamento exterior do centro de Medelo. A redacción dun plan de mobilidade para persoas con discapacidade foi outro punto tratado. Os socialistas lalinenses recriminan a Crespo que do negocio eólico que presentou se vai quedar o lixo no irixo. Lembran que hai 2 anos o alcalde presentou a bombo e platillo unha panacea para sair da crise, onde afirmaba que co concurso eólico virían 600 postos de traballo e que agora o PP paraliza. A tradicional cea baile de Entroido da terceira idade no Concello de Silleda celebrarase o día 15 ás 8 da tarde nun restaurante da zona e terá un custe de 12 euros. Unha vez que remate a comida, entregaránse os premios ás mellores disfraces e haberá unha actuación musical que alongará a velada ata 1 da mañá. Todas aquelas persoas que desexen inscribirse poderán o facer ata o día 14 de febreiro no Centro Social de Maiores ou en Servizos Sociais de Silleda.